E agora Rafael Lema Mouzo entrega o premio Boas Prácticas Cidadás a Paula Mouzo Mas. Boas noites. A hora de escoller a miña candidata tiven en conta que fose muller e da Costa da Morte. Paula Mouzo Mas é de Camariñas e segue así esta liña de outros premiados da comarca, como Xosé Manuel Barros, veciño de Camelle, ou como a min da Ponte do Porto. Este acto recoñece a xente extraordinaria, que fai cousas que melloran a sociedade, que fan un mundo máis xusto. Paula, como muller, é un referente para moitas, un exemplo dunha rapaza que entrou en campos moi marcados polo varón, incluso vetados ás mulleres. Ten unha alta vocación social de servizo, por iso é concelleira en Camariñas, deputada no Parlamento de Galicia, dando voz a moitas persoas en voz. Forma parte de comisións e comités de igualdade, movimentos sociais, de pesca, profesional do mar, patroa local de pesca, profesional de máquinas da Mariña Mercante, percebeira, mariscadora, cantante, futbolista. Formouse en deseño industrial de mobles e contabilidade e profesionalmente na empresa familiar de construción, en fontanería, electricidade, albañilería, onde hai poucas mulleres. Pois ela é fontanera, tamén, electricista, albañil e percebeira. Non ten parada, dando exemplo a moitas de valentía, de loita, pero sobre todo de esforzo. O martes presentou unha proposición non de lei no Parlamento de Galicia para incentivar o consumo de produtos do mar. Hoxe recolle un premio e mañá vai entrenar co equipo de fútbol. Coñecín a Paula de cantante adolescente, presentando o seu disco no Club Náutico, con Ana Quiro, Sito Mariños, o Solís Blanco. Nun mundo de varóns, como da construción, ela, desde nena, andaba pendurada dos andamios, coa funda da obra posta. A caixa de ferramentas do seu pai era o seu xoguete preferido. Nun mundo de varóns, como da pesca, por amor ao mar e a súa muller, percebeira, Rocío, lanzouse con ela a loitar cos tombos da Costa da Morte, na súa embarcación, gañando o respeto de todos. A súa compañera Rocío tamén é parte deste premio. Ela, co patrón maior de Camariñas, con Xosé Manuel Barros, de Mar de Fábula, comigo, logramos xuntar as cofradías da Costa da Morte a todas e a grupos ecoloxistas e asinar a Declaración de Camariñas, un documento único en Europa, en defensa do mar e da pesca responsable e sostible. Nun mundo tan tradicional como das vilas mariñeiras, Paula tivo a valentía de non ocultar o seu xeito da mar, casar con outra muller, ter unha filla, defender os dereitos do seu colectivo. Foi a primeira boda legal entre mulleres da Costa da Morte. Un ano antes de que casaran dúas mulleres en Nova York. Mira que vamos adelantados. Nun mundo de varóns como do fútbol, desde nena colouse nos partidos dos nenos, se medo aos insultos, as patadas e a perder algún dente. Co seu esforzo e de outras compañeiras, este ano lograron formar o equipo de fútbol de mulleres de Camariñas, un equipo federado, e formar a primeira Liga da Costa de fútbol feminino, que empeza dentro dunha semana. Furando e furando, nos andamios, na pesca, no fútbol, non conseguiron parala. E detrás dela veñen máis, que xa o vou. Pero Paula, a neta do catalán, abriu camiños, e cada día ten máis forza, ten máis ansia. Podemos pensar que é un verso solto, nunha sociedade rural, mariñeira, tradicional, no seu partido. Eu creo que é un exemplo dunha base social que medra como unha vaga imparable e ten que animar as forzas políticas e sociais deste país. Voces ceibes que a forza de non calar fanse escoitar. Para nós é a nosa Paula, e agora tamén forma parte da vosa familia, desta gran familia, desta fermosa rede de acción e de amizade do proxecto Máscaras. Desde Camariñas, Paula Mouzo.
esa non é miña filla, esa é miña irmán. Esa é miña filla. Bueno, antes de nada, darvos as gracias a todos que nos acompañades hoxe aquí. Gracias á Asociación Proxecto Máscaras por facer posible este día e gracias, como non, a Rafael Lema por pensar en min e alabarme tanto. A verdad que xa non teño moito máis que dicir porque é un crack, Rafael é un crack, pero ten un defecto un pouco exagerado. Bueno, desde nena esforceime por aprender a compartir e tamén a non renunciar os logros e dereitos, pero empecé un pouquiño pola segunda parte. Cando Rafa me falou deste premio, por suposto, para min foi unha noticia que recibía encantadísima por vir del, a quen admiro tanto pola súa incansable lucha e defensa pola Costa da Morte e polas nosas letras. Encantadísima tamén por ter coñecemento da vosa asociación, deste galardón que premia a xente diferente e excepcional como a todas estas persoas que están aquí hoxe. Vendo a lista de premiados dos outros anos, sei que buscades referentes na sociedade, xente que traballa de cote a pé de obra desde abaixo, con todos os de abaixo. Un traballo calado de persoas anónimas que se esforzan sin pedir nada, dando moito e recibindo máis, porque esas miradas de amor, esas palabras de agradecemento, esas redes de amistad que ganamos facendo ben e intentando axudar, eso non se paga con nada. Eu non sei se estarei a vosa altura, pero prometo seguir traballando para merecer levar o voso pin no lado esquerdo o carón do meu corazón. Eu xa vedes como son. Non oculto nada, son unha muller sencilla, son perseveira, son de Camariñas. A min, como a vos, non me dá o peito para calar cando vexo injusticias. Non podo estar parada vendo problemas ao redor. Intento axudar na lucha social e política na miña vida. Desde nena, esforceime sempre por aprender a compartir. Tamén a non renunciar aos logros e aos dereitos que teño como muller, como gallega e como persona, para amar a quen quero e como quero, para pensar e opinar libremente sin cancelas, para xogar ao fútbol no patio, donde xogan os nenos, para xogar como os nenos, para ir os percebes e subir polo andamio. Si eu podo, outras poden e non nos poden parar. Como perseveira, como futbolista, como diputada, sei do valor do traballo en equipo e do mérito de crear redes. Por iso aprecio tanto a vosa iniciativa, esta rede de compromiso e de humanidade que ides creando ano tras ano. Eu estou-vos, como xa dixen antes, moi agradecida por contar comigo. A nosa forza é que sumamos, que cada ano seremos máis e que entre todos e todas axudamos a facer unha Galicia mellor, un mundo mellor e, sobre todo, un mundo máis humano. Non quero estenderme, pero tampouco quero rematar sin dar as gracias de verdade de todo o corazón a todos os meus amigos, a todos os meus familiares, sobre todo a meus pais, a meus abuelos, a miña muller e a miña filla, que me acompañan sempre. E tamén vos vou dar un consello a todos, porque a maioría dos premiados sodes máis novos que a min, eu son casi a máis bella. Entonces dígovos, porque eu creo que vos pasa igual que a min, metémonos en tantos fregados que ao final os que salen perdendo son os nosos familiares, porque son os que sempre quedan plantados, os que sempre lle fallamos e os que sempre quedan esperando na mesa por nós cando temos que ir a un acto, cando temos que ir a un partido, cando temos que ir a defender unha persona ou cando temos que ir a donde sea, porque sempre temos unha excusa para axudar incluso a quen non conocemos e deixamos de lado os nosos. Entón, eu donvos o consello de que saquedes tempo de donde sea e de que non abandonedes nunca os vosos, porque sin eles non chegaríamos aquí. Entón, eu este premio quero compartilo cos meus amigos que me acompañan sempre, cos meus familiares e, sobre todo, cos meus pais,
meus abuelos, e coa miña muller, que ten moitísima paciencia comigo, e ca miña filla. E como non, ca miña pequerrecha Julia, que xa vedes que é a miña seguidora número 1 e que non me falla nunca. Moitísimas gracias, de verdad, xa van a acabar porque me están empezando a emocionar e cada vez quedame máis claro que me é máis fácil cantar en público que falar, porque cando canto non me emociono tanto. Gracias, Rafa, e gracias a todos por facer posible este día.